¿Qué tal, señoras y señores? Son as 6:33 minutos da tarde. Como todas as tardes estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como todas as tardes estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto! Tedes nos que seguir. @Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que fan dúas persoas moi boas. Que pasen, por favor, Xulia e Begoña. Un aplauso para eles. Que tal, como estades? Muy bien. Muy bien, muy bien. A tope. ¿Por qué decís muy bien? ¿Temos prisa? No. Ah. No, como dices, ¿cómo estás? ¿Por qué falas tan rápido? No sé, porque... No sé si tedes prisa, porque entraste moi rápido. Cando nos chamache. Claro. Bueno, estuvimos casi a punto de non entrar. En serio? Estábamos falando, é verdad, Sí. porque dixemos, veña, vamos. Porque non sabedes que tedes que facer un programa agora, verdad? Sí, Sí, pero sí, estábamos falando así dunha historia. Dunha historia. Estamos falando Sí. de nosas cousas. Que historia? Podes contar a historia? Cortei o pelo ahora fai un rato. No, isto non é coña, Se o do pelo a xente non vai ver na casa, pero colleu unhas tesoiras para que lle quedaran ben as trenzas. Porque me quedaba mal. Colleu unhas tesoiras para que lle quedaran ben as trenzas e cortou o Cortelle un pelo. cacho. Sí, ela é así, ela é así, ela é así. Bueno, non sei que vos apetece cociñar hoxe. O que nos O manda. que nos manden. Queredes algo fresco? Pola pinta, sí. Sí? Algo de verán? Moi ben, sí. Pois a ver que nos trae Jackie, da Coruña. Boas, son Jackie, veño da Coruña e hoxe veño a daros unha recetiña que fago eu moito que é o flan con melón. Para empezar, poñemos un bol dunha batidora a leite condensada con melón, o trituramos ben e seguidamente poñemos a leite co sobre de xelatina a quencer. Antes de que ferva, damos pois eso, o melón coa leite condensada. Revolvemos un pouco e pasámoslo outra vez pola batidora. Simplemente falta coller un molde, deixar enfriar un pouquiño, directamente pasámoslo ao molde, ao frigorífico e nunhas horiñas listo para comer. Chao. Ai, mamaíña, que rico, con esta calor que vai. Vai unha calor que non ten traza, No, no. Non ten traza. A cantos graus estabades vos en Ríos? En Ríos, cerca dos 40, 42, por aí andaremos. Pouco me parece, Un pouco me parece. Eu aquí en Santiago casi me poño unha manta, digo, ostras, que frío fai, madre mía. No, escoita. Destemplada, Como Miña tedes- destemplada. Como tedes as Miña no sandías? coche así, xa... Como tedes as sandías aí de grandes? secas. A sandía, no, así, non xa temos algunhas así, Ten que ser enormes, Son tan grandes. Xa sabes que meu sogro sacou unas de 10 kilos, que xa son bastante grandes, pero en Ríos con 40 e pico graus tedes que ter, vamos, 70 sandías. Anda a cousa igual, máis ou Máis ou menos. menos. Estamos na mesma... En Eu estou Vilar un da poquinho Sal. máis alta, Mesma pero latitud. por aí anda a cousa. A mesma latitud. Bueno, estamos nos días de verán, queremos algo fresco, algo sano, temos melón xamón, que é unha froita moi de agora do verán. Xulio, que vas facer? Pois nin melón nin xamón. Moi ben. Vou facer sandía e Entón sí que... e Ah, atún. vale, nin melón nin xamón, dixo. Nin melón nin xamón. Ah, Vou facer vale. Sandía e atún. Vale, vas facer E sandía. ti dirás, por qué? e atún. Digo, pois porque me gusta moito. Penso que a xente vai gustar tamén. A ver, estás falando de que vas mesturar sandía, Con atún. atún. Por terceira vez, sí, cañotas. Xa verás como te vai gustar. Te vai che gustar. Ti que es un tío viaxao. Begoña, mira pa aí, no, mira pa ali, mira pa ali. Que cara lle poñemos a iso? Esa Non digo estaba nada. ben, esa estaba ben. Vale. E Begoña, que vai facer? A ver, que vai facer? Melón con chamón. Melón con chamón. Espera. Espera, con esa cara, Pero Cuidado. escoita. Vas facer melón con xamón que xa non hai nos menús do día do restaurante. Vas ao restaurante, ao peor restaurante de Berín, e xa non o hai. Teléfono de afectaos. Uf. Para eso que acabas de decir, Mira, ese plato hasta o podes facer tú. Sí, claro. Considero que podes cortar o melón. No. Eres capaz de cortar o xamón e No, colocar encima. o xamón pido no súper. E poñerlle un palillo. Pois eu penso que non dá, Eu de cortar xamón non, pero o melón sí. A ver, que vas facer? Vou facer melón con xamón, vamos dar unha voltiña, claro, evidentemente, porque senón sería terminaría ahora en 5 minutos. Vai estar. Sí, vamos facer unha especie de tataki con el, que é unha elaboración así un poquinho oriental. E nada, vai che gustar, xa verás que diferente. Con quen queredes que empece o programa? Ves comigo, xa está. Vale. Señoras, señores, cocinamos melón, xamón e sandía no Voltas co Prato, quedamos con Begoña que me pega. Veña, Eu vou, Aí va. ti marcha. Ei, que me cae o melón. Atrás, Xa está. atrás. Primeiro, vamos a facer uns crujientes de xamón. Vale? Vale. Que vamos a facer... Atención á complicación da receita de Begoña, porque parece fácil, parece sinxela. Serao? Bueno, ímolo ver. Vámoslo ver. Fácil é, se estás atento. Vale.
Vale, Entón, primeiro hai vamos a colocar o xamón, uns crocantes de xamón, moi sinxelo, Sí, porque pollelos na bandexa, pa forno. estiradiños, entre papel sulfurizado, papel sulfurizado que é o papel de forno. Este papel chamase papel sulfurizado. Pero vamos a ver, Que? non lle podes chamar papel de forno. É por a cociña, collose, Por que tens que dicir sempre todo técnico? porque me sale... Pero despois soltas un taco no medio do programa. Bueno, xa estamos, meténdote Dis comigo. papel sulfurizado, pero despois... Depois que digo veña. outras cousas. Vale, moi ben. Vámonos secar. Vámonos secar. Para facer un polvo así, un crujiente, entonces apretámoslo así un pouquiño e poñémosle outra bandexa encima. Vale. Retírase a grasa, non lle botei moita grasa porque senón despois tarda. Mellor vou non meter a 200 grados Vale. e máis ou menos vai tardar uns 20 minutiños. Vamos a vale? recapitular porque vai moi rápido, Begoña. Colleu, para fazer os cruxientes crocantes de xamón, puxos na bandexa co papel do forno, vale, puxo por riba outra bandexa, non? Para secalos que ben. queden planiños. E meteunos no forno a canta temperatura. Pois a 200 grados e sobre uns 20 minutos, 15-20 minutos, terémolo listo. Ben, aí está. Seguinte paso. Seguinte paso. Vamos a infusionar, vamos a fazer unha infusión que despois vamos a usar para facer unha emulsión. Vale, infusión, emulsión. Infusión, que é infusionar? Vale, vamos a poñer un pouquiño de aceite, un pouquiño. Porque o único que queremos é aromatizar, vamos a aromatizar, pero non queremos que nos quente moito o aceite. Bueno, xa dixo, infusión, É sulfurizado, sulfurizado, emulsión, vámolo aromatizar, pero non queremos que se cante moito o aceite. Vamos a usar cardamomo. Cardamomo. A ver, isto telo probado por lo menos nos gin tonics. Sí, eu non bebo. Non cree naide. Mira, que fixen? 12 horas antes, o que fago... Ah, chupa, porque estamos hidratados. Claro, tú mira que diferencia. Ah, vale, isto Vamos a hai que enseñar... mostrar á xente, a ver. Mira, ver. mira que diferencia de Mira. tamaño. A ver se o pode Mira, ver a ves? xente da casa. O que Porque un está, fixemos- aí está, un está hidratado e outro non. E outro non. Aí o estades vendo, non? Entón, a min que me interesa má semente. Vale. Se fora para facer pastelería, Vale, vale. interesaríame toda a vaina. Pero aquí vou facer solamente a semente, vou usar solamente a semente. Entón, Porque a saco vaíña son pequeniñas. Son pequeniñas, E a ben as semente ves. ainda máis pequena. A semente é pequeniña, e vamos usala así. Pero, mira, ves ese toque a Guau, limón? Cheira moitísimo a limón. moitísimo. Que lle vai dar un toque moi fresco ao noso plato. Sí, sí. Cheira Así. moito. E vamos a moela. Vale, entón o cardamomo hai que hidratalo porque vayan deshidratados, hidratámolos. Hidratámolos. E despois abrímolos e metemos a semente. Sí, e as especias é moi importante moelas no momento que as vamos usar, porque desprende moitísimo máis olor. E con isto que vas facer? Con isto vou aromatizar ese aceite. Vale. Este aceite que está apagado. Sí, está apagado, porque o meu axudante, que podría ser tú, non lle deu o Pero é que non volumen á miña cociña. O volumen á cociña. O volumen á cociña. Eu creo que está un pouco perdida, O volumen á cociña. Non me lle deches, mira. Ahora, Tirou o sal todo por Tirei o fora, sal. está fixado. Isto é un escándalo, Tirei o sal porque estaba aberto o paquete. Isto é un escándalo. Vámolo a machucar así, Vale. así un pouquiño. Sí, Mira como desprende o olor todo. sí, sí. Cheira moitísimo. Moitísimo. E agora vámolo pasar ese aceite. Entón, isto é o que aromatizas, non? Agora sí, exactamente. Vale. Ese aceite vai coller moitísimo olor o cardamomo, ya así o Este é o limonado. aceite que despois vas a infusionar, non? Exacto. Vale. Depois vou meter, isto está infusionándose agora. Ah, está infusionándose, despois vaise Emulsionar cun pouco de leite de coco. Moi ben, máis ou menos vou aprendendo a terminoloxía técnica de Begoña Vázquez. No. Infusionar, emulsionar, como é o papel de forno. Sulfurizado. Sulfurizado. Marchamos co sulfurizado, Xulio Mato. Cañotas. Como? Sandía con mortadela, Se te portas mal, sandía con mortadela. Vaya Mira, mesturez. se te portas ben, Vaya das o mestura. teléfono. Queres que dé? Home, claro. Ah, claro. Botache unha semana olvidándote de dalo. No, de aí non todos os días, Bueno, cando che recordaban. Cando che recordaban. Pois estou facendo o que fixeron comigo. 664-483419, chamade a voltas co prato se queredes e podemos falar pois, de todo o que queirades. Se comedes melón, se comedes sandía, se vos gustan as receitas que están facendo hoxe os cociñeiros. E, como sempre, 50 euros dunha vez, 50 outro no voltas co prato, que me recorda Xulio Mato que teño que dar o teléfono. Bueno, conto chumeu. Veña, contame, Conto sí. chumeu. Quedache algo de capacidade no cerebro para o máis. Begoña é demasiado técnico. Sí, hoxe ben. E despois dalle volumen á vitro. Despois dalle volumen á vitro, Madre mía. tira o sal por riba, bueno. Bueno, mira, estou quitando as pébedas. Bueno, primeiro, cortei
a sandía pola mitad, vale? O sea, se está pola mitad nun cuarto, perdón. Vale. E aí quitelle un... Este cacho, non? Quitelle un trozo. No, quitelle un trozo, vale? Ah, vale. Unha Entón, dese talleriña. trozo quitamos a piel e do centro fixen 2 lingotes, como ves aquí, vale? Que estes vamos meter así un poquinho en salsa de soya. Que faz? Como salsa de soya? Salsa de soya, ti faime caso. Pero, Xulio, que é moi doce a sandía. No, non é moi doce, é moi fresca, non? É máis doce o melón que a sandía. A sandía non é doce. Xa, home, Entón pero é vamos doce. a aproveitar da súa frescura só, vale? Porque aquí teño xa unha poquinha picada, vamos a botar un poquinho máis aquí. Isto é sandía, cebola vermella e un poquinho de cilantro, vale? Estate mirando mal a tua cámara, No, a cámara non está No, mirando mal, que non lle ve a cara, que está aí agachado. Está pensando agora mismo, non sei que fago traballando se lle tiña que estar dando unha cachola a este home que está facendo. Tortazo este, non? Mira, entón agora o que vamos a facer é o clásico tartar de atún, Ah, que o do atún era de verdade. de bonito, perdón, este bonito. Pero eu pensei que era broma, o do bonito. No. E vamos, estou quitando a piel e a espiña central, ves? Uf, eu hoxe E o que vamos a facer é- eu hoxe ás veces conquistas mis receitas, pero hoxe Oxe, que? estás Se estás soltando moita corda, despois hai que recoller, hoxe eh? estás moi perdido, No, xa verás, xa verás. Mira. O Mi ti, madre. ainda non sabes o que hai. Mi madriña, Mira, chaval. vamos a quitar esta parte central que así para comer como vamos a utilizar non é tan agradable, E iso pero que é? agardámola para outra cousa. Que é? Este é o coágulo que forma aquí vale. ao lado da espiña, vale? Vale. Entón nos quedamos co lomo limpiño, Sí. vale? Quitamos a espiña. Recordemos que eso é bonito Isto é bonito fresco, e vai ir con sandía que meteu en salsa de soya. ese está aquí. Eso está aí. E aquí temos a outra picadiña con cebola vermella, Con vale? cebola vermella tamén, Entón va. isto vamos a facer o mismo, vamos cortar en tacos, en dados máis ou menos do tamaño da sandía, para que... Estou moi nervioso porque quero ver a reacción da nosa convidada hoxe. Porque vai alucinar. Por favor, que veña Jackie da Coruña, un aplauso para ela. Vente xa directa para aquí. Para aí. Hola, Jackie, Hola, benvida, ¿qué tal? que tal? Para aí, Jackie, só che vou dicir unha cousa. Bueno, varias cousas. Sandía, Sí. bonito, salsa de soya, cebola vermella. Sí. E que che parece eso? Un tartar, Bueno, un tartar. Xa verás como... Bueno, Por lo menos vai te sorprender. No, Non sí, sei se sí, che gustará ou non. seguro, seguro. Gustache os tartares e os carpachos No, das cousas? Genial, Nada. genial. Un aplauso Genial. para Xulio. Un aplauso para Xulio. Porque realmente Xulio Mato vai moi ben. Acabo de picar isto e voume. Vai moi ben no programa, Xulio Mato. Bueno, hay pero que vai dar probar, unha ¿eh? oportunidade, Hay que non? probar, hay que probar, Unha hay que oportunidade probar. daria, verdad? Sí, hay que probar. Eso que cañotas cando falan así das miñas receitas, subo o volumen e aplaude, fai sempre así. Sí. Sí. Claro. Pero escoita, ela te propoñes un flan de melón, era? Sí. Flan de melón, Sí, non? sí. Non de sandía. Eu creo que non se parece... Nada, nadiña. Non ten nada que ver, que va. O sea, non se parece, vamos... Nada. Bueno, Por que- encima cañotas leva salsa de soya, que Ah, que pasa, que a salsa de soya non che gusta? tampouco. Vai, tes que pena. Oxe, Ai, Xulio, vai perder hoxe vas Xulio. mal, hoxe. Hoxe Bueno. vas mal. A ver como Qué acabo, pena, a ver como remato. Que pena. Mira, hasta me cae o pinga. Acordaste do churrasco que apostamos e perdías hoxe? Pois, Sí, vounos pois vai levar. ser o día, non? Vai Vounos ser levar. ese día. Vamos con Begoña, vente conmigo porque mi madre. A ver, Jackie. Hola, Jackie, que tal? Hola, que tal, Benvida. Bueno, xa mon gustache. Sí, Menos mal. moito. Sí, E o sí. melón? Bien. E o melón? Tamén. Perfecto. Pois entonces é o meu. Conta o resto, anda. Mira, estou facendo unha infusión e un poquinho de cardamomo que deixei hidratado desde a noite anterior para sacarlle a semente e o que fago é botarlle unha parte do aceite que vou usar. Por qué? Porque se aromatizo así un pouquiña, ahora vou non friar co resto. Vale. Así queda aromatizado todo, pero fago que enfríe rápido. Sí. Entón, se eu quero usar así no momento, é que lle botei tamén un pouquiño de ralladura de lima e un pouquiño Ola, de que sal. guai. Nada máis. Que guai. E agora, a miña parte do melón, así a máis tal, é esta. Vou a cortalo, Primeiro valeiraches as bebidas todas, non? claro, valeirei as pepitas. E Porque agora, non queres que leve ninguna, entendo. a ti gustan as pepitas? Hai xente que a come, Bueno, eu non conozco Hai moita xente xente que a que a come, come. sí. Hai xente, bueno, meus tíos, vamos, se che digo que os come. Eu a da cabaza seca, sí, pero de melón... Ah, claro, é que diferencia hai. Home, por favor. A da cabaza seca. Me estás contando. Eu da sandía como todas así tamén para dentro, Bueno, Aquí. Ai, de verdade. vou no deixar cuadrado. Vale. Entón, o que fago é quitarlle estas partes así. Ah, faz como a Xulio, pero ti faz cadrado co Eu fago con todo. capel tamén, vale. Así. Vale.
E vou infusionar en zumo de arándanos Uf, que rico. e un poquinho de remolacha, para darlle cor. Bueno, pois xa temos gañadora do Voltas co Prato. Jackie da Coruña, tesme que dicir cal das dúas receitas crees que vai estar mellor. A ver, Tesmo que dicir... penso que de Begoña, penso que de Begoña. Pensas, non? Penso. Pensas. Vamos a dar mini punto e punto a Begoña, porque realmente Gracias. vai lanzada cara a victoria. Jackie, vouche pedir que vayas ao sofá dos sufridores despois chamate, Moi ben. vale? Un aplauso para Jackie da Coruña, que está con nós, con a Voltas co Prato. Ai. Ostras, espera. Espera. Ai, imos a Silleda. José Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Teño entendido que é de Silleda, non? Sí, de cerca, sí. Sí, bueno, do lado, máis ou menos. Máis ou Sí. menos ao lado de Silleda. Que che parece que Xulio Mato estea metendo sandía en salsa de soia? Pareceme boa idea, porque eso admite moitas cousas. Sí, que admite moitas cousas. Sí. Bueno, vale. Bueno, o que sei tamén é que Gracias, José Manuel. No, non lle vou dar as gracias a José Manuel por iso. O que sí que sei, José Manuel, é que titas sandías, non? Sí, bueno, este ano algo fallidas porque non acompañou o tempo. Ostras, pero mire, sin embargo, no sur de Galicia sí que hai moitas. Aí Sí, igual no pero- centro non saliron tantas. E melóns danse ou non? Algún ano, sí, este ano non puxo. Cal é a sandía máis grande que tiveches na vida? De peso? Bueno, eu aquí nunca estuve así de moito peso, ao mellor 3 kilos ou así. Bueno, e de sabor que tal están? Porque a xente sí que nota moito que son de supermercado das que son da casa, aínda que sexan pequenas. O sabor, claro que eso é un mundo á parte. É como o tomate, non? Non hai como o da casa. Pois sí. Bueno, José Manuel, contanos, vendo as receitas que fixeron aquí os dous, non sei se hai algún que che chave máis a atención. O melón con xamón que está facendo Begoña, que é así un pouco especial, non é con melón con xamón de toda a vida, ou o que está facendo Xulio. As dúas teñen moi boa pinta, penso que calquera delas habería que probalas para... A ti non che pasa como a Jackie, non? Ti se viñeras hoxe, probarías todo. Por suposto. Bueno, pois xa sabes que podes vir cando queires, mandamosche un bico enorme e grazas por chamar, vale? Vale, veña, chao. Veña, chao, hasta loguiño. Chao, que maravilla, a xente de Silleda como a Xulio, ainda por riba quere lle ben. Ai, Galicia enteira está que ferve, Cos termómetros por riba dos 30 graus, os expertos non se cansan de lembrar a importancia de hidratarnos e consumir alimentos frescos e ricos en auga. E nese podio están estes dous clásicos do verán, a sandía e o melón. A orixe da sandía está no deserto sudafricano do Kalahari, onde era unha prezada fonte de auga transportable e incluso os egipcios, hai máis de 5.000 anos, decoraban as súas tumbas con este froito. Foi introducida na península polos árabes e hoxe en día podemos atopala en todos os supermercados e froiterías, como tamén ocorre co melón. Para o seu cultivo, estes dous froitos necesitan abundante sol, polo que sempre se deron mellor en Andalucía, Murcia ou Castela-A Mancha. Aínda así, case todos coñecemos alguén que presume de fermosos exemplares na súa horta e incluso a toponimia galega dá fe do seu cultivo en nomes como o Sandial en Vigo. Veñan donde veñan, sandías e melóns están tan integrados na nosa alimentación e préstanos tanto que non podemos máis que facerlles esta homenaxe e animarvos a que provedes as nosas receitas que, como sempre, sabedes que estarán en @voltascoprato. Incluso nos vamos a dignar, ímonos dignar a subir a de Xulio. De verdade. Vamos subir, pero de momento vamos con Begoña. Bueno, zume de arándanos e zume de remolacha. Oh! Vale. Metíchenme moi ben os aranos e de repente remolacha no nariz. Claro, e agora o que vamos a facer é vamos a subirlle un poquinho a temperatura, non o vamos a deixar ferver, e para que vaya empapando, para que vaya collendo o melón ese sabor. Entonces despois vámoslo deixar na nevera. Xa. Aquí vas moi ben, Begoña. Por que? Por a remolacha. Víate gañadora. Pero porque por a remolacha está riquísima, home. Además, aquí o que vai a potencialo sobre todo é o zume de arándano. Vale. Eu deixo Xa verás. potencia. E agora vámoslo deixar cociñar un pouquiño e depois vámoslo reservar na neveira desde a noite pa mañá. De momento imos repartir cartiños a ver se a xente da casa sabe o que estamos a facer hoxe aquí. Que receita fai hoxe Begoña Vázquez? Melón con xamón. Vale, melón con xamón, sí, melón con xamón. Pero que receita fai hoxe Begoña? Melón con xamón. 664-483419, chamade ao Voltas co Prato. Temos 50 euriños en xogo, por suposto, o convite que veñades ao programa a participar cando que irades.
como estás? Estou de maravilla. Sí. Sí. Xa non estás tan alterada. Empezaches moi alterado o programa, Moi alterada por qué? Home, tiraches o sal. Tirei o sal porque estaba Subiches o aberto. volumen a vitro. Estaba o paquete aberto. Estaba un paquete aberto. Sí, mira, vou botar aquí os restos de melón que me sobraron dos Sí. cortes. Poñose aquí. E iso que é? Isto é ceboliño. Ah, vale. Vale, ahora vamos a botar leite de coco para que facer rico. unha sopiña para acompañar. Que rico. Vale, así. Isto vai ser o que vas a emulsionar, O que vou emulsionar ahora, sí. Ves? Xa estás aprendendo, eh? Ves como sei? Buah, que pasada, estou quedando louca. Xa infusiono. E agora vamos a botar un pouquiño deste Xa aceite. emulsiono. Así, Vale. con ese sabor a E vas cardamomo. facer, vas facer ruido, non? Sí. Pois veña, marcho con Chao. Xulio Mato. Teño que ir con él, de verdad. Teño que ir. Sí, No. non? Vale, vale. A mí non me faz falta, eh? Non me faz falta, eh? Estou super contento ca miña receta, mira. Mira que pintada ten a miña sandía. A miña Sandía, salsa de soya, salsa de soya nunha tixola. e unha grella, vale? Sí, sí. Isto hará todo de maravilloso, toda que parafernalia. No, no, esto, xa lle dixen a ela todo que... criticable, non? No, xa lle dixen a ela que Bueno. coa remolacha aí... Bueno, eu Perdeu digo, sumergida en soya e ahora aquí caramelizadiña un poquinho na tal. Este vai ser o soporte do tartar que teño aquí xa e que che vou dar a probar Sí, xa Pa que que- vai flipar, tío. É que vai... para que, no, que vai flipar este. Recolle, venga. Recolle. Vale. Pero vale. hai churrasquete hoxe, Vale. non? Estades convidados. No, Galicia. tens que gañar. Ah, teño que Tens gañar. Claro, tens que vale, gañar. vale. Bueno, Tens que gañar, si non nada. No, Bueno, está moi rico, eh? está rico, verdad? Ostras, Pues está moi eso. rico, pero... Como fixeches co bonito? Porque parece que está cociñado bonito. Porque ten unha Botache diña lima. de lima para ter así un toquiño ácido. No, moi rico, eh? Está, ahora deixámoslo aí que se acabe de cocinar. Ves, como xa está empezando a cambiar de color, está xa casi cociñado xa. Pero non queremos que se nos faga de todo. Moi ben, Entón, moi este ben. vai ser, como che decía, o soporte así, quentiño, morniño, E por riba. e despois isto vai ir por riba para quitarlle esa... Está mellorando o asunto. Está mellorando, non? Está mellorando o asunto. Vamos con Begoña Vázquez, que creo que estaba picando o plató. Que? Estabas picando o plató ou non? Pues estaba picando, sí. Vamos repartir cartiños, imos a Vila García. Leticia, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bien. Non te escoito moito porque Begoña non pode parar ningún minuto de facer ruido, inda que vai a repartir cartiños. Xa estou. Estás? Xa estou, Vale. sí. A ver, gusta o melón, a sandía ou pasas das froitas? Más la sandía, soy más de sandía. Eres máis de sandía, Más fresquiña. Pero escoita, Leticia, iso quere dicir que che gusta máis a receita de Xulio ou eres das que renegan desa receita, como a min? Bueno, ahí estamos. Aí Ten estamos. boa pinta as dúas, eh? A ver, dixeches aí estamos, se non che gusta podes dicilo, non pasa nada, No, a cuestión é probalo. Ah, vale. Bueno, pois imos probar a ver se tes sorte cos 50 euriños. Imos aló. Que receita fai hoxe Begoña? Con xamón. Melón. Melón con xamón. Vale, Leticia, vale. Tú ves que decirte así un pouco por baixo, non? Bueno, dixen solo me. No. Bueno, Leticia, un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queres ao programa, vale? Muy bien, gracias. Veña, 50 euriños que marchan para Vila García. Begoña. Mira, xa teño os crujientes de Tens que xamón. cortar un pouco, tampouco ten que ser tan evidente. Bueno, pobriña. Pobriña. Mira, xa teño os crujientes feitos, Isto vale? podo probalo ou non? Sí, podes probar. A ver, dame un cachiño, a ver. E xamón, se a vos está rico. Notase que está a boca e non o tocaches. Eu como non toquei. Non só lo metiche no forno e xa estaba feito. Claro. Por estaba. Que simpático estás. Estou simpático, oye, sí. Bueno, marcho con Xulio Mato, vale? Moi Estou ben. aquí. Estuvetes triturando, xa que... Si agora isto vou non deixar repousar, vale? Vale, xa rematado. Así temos que deixar na nevera dun día para outro e xa está. O sea, vas Listo. facer maxia. Sí, vou facer un Bueno, poquinho de maxia. Deixamos con maxia televisiva a Begoña. A ver... Eu estou. Mira, xa teño os lingotes xa feitiños de todo. Mira que color máis bonito. É o meu tartar. Eu de momento desconfío, De Pois- momento desconfío. Pois eu Vou non. falar- Pois eu non. Bueno, pero vou falar con Jackie a ver que lle parece. Vamos falar co público do Voltas co Plato. Veña, imos alá. Hola, que tal? Como estás, Hola, Jackie? hola. Vouche pasar por diante, que non che parezca mal. Nada. Ai... Conta. No, contame ti, que interesante es ti. No, ahora o de Xulio ten boa pinta, Estou fixando metal e, bueno, Ya. tan as do... Escoita, non podemos tirar por terra todo o traballo que fixemos durante o programa. No, eso é verdade, Claro. é verdade. Si nós dixemos que o de Xulio... Ahora Bueno, temos... tamén o da salsa de soya... Pero
tamén che digo que agora estaba cheinando e tal, e xa... Sí, sí. Sí, Un por leven, eso, un leven. sí, estume plantexando cambiar a miña opinión sobre el, pero non quero que se entere. Ah, vale, vale. Tú aquí, Non quero Tú aquí, non quero que pense que cociña ben. Claro, claro, Entendes? claro. Claro. Pero bueno, a ti si che gusta, despois cando probes, ti di que Sí, ti di, sí, sí, claro, sí, ti tens sí. que ser sincera. Sí, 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 sí. Sí, tens que ser sincera, aínda que che coste. Totalmente, totalmente. Se che gusta, adiante, ti contigo, eh? Hombre, Despois hombre. xe lle direi eu, non foi cousa miña que lle pedín que te votara. Vale, xe lle digo eu. Sí. No, non é broma. No, xa. Bueno, en 2 minutiños chámote e ves probar, vale? Moi ben, Un aplauso vale. para Jackie da Coruña que está con nós con a Voltas co Prato. Veña, vamos con Xulio Mato, a ver que fixo, que desfeita fixo. Mi madre mía. Bueno, pues mira. Bueno, pues mira. Mira que, joder, Bueno, pues mira. hai que mirar de sonorizar esa zona, eh? E sonorizala, non? Sí, que se escoita A moito. ver, escoita, chámase televisión. Vale. Entendes? Tío, Eu fago así, faz un claro, show. fago faz así un show. pouco o show, claro, fago así un pouco tal, para que a xente, Mira. entendes, se vexa integrada na casa. Mira ti. Vamos. Pois entón, mira, ti vas ao show e eu fago uns lingotiños de, Sí. de sandía con soya e agora poñémoslle por riba o tartar. Buah, sí que ten pinta, Sí que ten bo aspecto, Ten bo aspecto e ten bo sabor, joa, porque Bueno, eso- Sí, porque temos a Sabes o que me sandía de gusta baixo da un tua poquinho receita? caramelada. Sabes o que me gusta moito da receita? Que ten que ser super sana. Isto, buah, Super saudable. Claro. Super saudable, sí. Sí. Para compensar E temos outros días. Outros días, o de onte, por exemplo, Por para compensar a francesiña de onte, para compensar. E temos pregunta de concurso. Atención, señoras e señores, con que froita cociña don Xulio Mato? Con sandía. Con sandía. Con sandía. Con sandía. Ti sabías a de... Nós, cando facíamos sorteo para xogar, nos decíamos melón, melón, ti serás un gran ladrón, e sandía, sandía, ti serás un gran policía. Para xogar ao pilla-pilla. É verdad. En Arzúas facíamos así. 664-4834-19, con que froita cociña Xulio? Con sandía. Veña, marchamos con Begoña. Corazón de melón, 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 corazón de melón, corazón de melón. Mira qué bonita. Uy, que che peguei. Mira qué bonito queda. Melón, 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 corazón. E ese corte por que queda así tan chulo? Por que puxen así? Ostras. Mira. Sabes que parece? Surimi. Como, sí, un surimi. Mira que ou así, unha cousa sodes desa. malísimos. Bueno. Que infierno, que cuánto vos teño Palitos que de aguantar, cangrejo. vos teño que aguantar. Palitos de, pero como pauciños de cangrecho, sí. Proba un si queres, veña. Podo probalo? Podes probalo. A ver, A ver, a ver. Aí está bo. A decir, buah. é normal. Está bo, sabe melón, está bo. Está bo. É a Vamos remolacha. chamar a nosa convidada que chegou o momento de Está probar, ben, por favor, está que veña Jackie da Coruña. Un aplauso para ela. Vente por aquí, Jackie, vente conmigo e ponte xa aí na zona de probadores, por favor. Eu vou poñer aquí no medio dos dous cociñeiros. Metime moito con eles hoxe, xa o sei, Desculpas por adiantado No, a xente da metiste casa. moito comigo. No, desculpas por adiantado a No, xente conmigo da non. casa. No, contigo era todo A eles maravilloso. non. A eles non. Por favor, Jackie, cando queires podes ir probando estas dúas maravillas gastronómicas, porque outra cousa, non, Pero son bonitas a rabiar. Veña, vamos repartir cartiños, imos a Dalín. Paula, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Pois imos intentar darche 50 euriños, imos alá. Con que froito cociña hoxe Xulio Mato? Con sandía. Moi ben, 50 euros que van á capital do Ezo, no Dalín. Un bico moi señor. grande, Paula. Gracias por chamar. Outro pa vos. Veña, Grazas. hasta logo, Venga, chao, chao. Hasta logo. Son super bonitas os dous pratos, son estéticamente son moi chulos, moi bonitos. Resultós. Resultóns, agora hai que ver, Incluso o meu, incluso o teu, hai que ver se saben ou non saben ben. Tes unha decisión xa, Sí. Jackie? Uf, está de más manos. Sí. Que nervioso estou. Imos alá, Jackie da Coruña, despois de probar, quen gaña o Voltas co prato do día de hoxe? Pois vai ver sorpaso, o de Xulio. Xulio Mato! Cando ninguén contaba, Churrasco. Boísimo, Bueno, señoras e señores, así é a vida. Tócame pagar churrasco, pero non hai problema se se toma con amigos. Así que nada, vémonos mañán con máis receitas no Voltas co prato. Queden, como sempre, coa galega, na hora galega. Chao. Chao, chao. De rojo me lo pintó.